A hora de falar de fiscalidade empresarial, temos que ter en conta primeiro que é un imposto. Un imposto é unha forma de recadar cartos por parte do Estado. É dicir, o Estado ten unha serie de gastos, o Estado entendido nun sentido amplo, é dicir, o Estado entendido como a Administración Xeral do Estado, como as comunidades autónomas, como os municipios, como calquera manifestación do sector público. Entón, o sector público ten unha serie de gastos e debe cubrir eses gastos con ingresos. Estes ingresos poden ser de diversos tipos, pero fundamentalmente, é dicir, o ingreso máis importante, un dos ingresos máis importantes que ten o Estado son os impostos. Os impostos consisten en recadar fondos do sector privado, tanto dos particulares como das empresas. En os impostos poden ser de dos tipos, poden ser impostos directos ou impostos indirectos. Os impostos directos gravan manifestacións, é dicir, cóbranse por manifestacións directas da riqueza das persoas, tanto físicas como xurídicas. Por exemplo, un imposto directo sería o imposto sobre a renda das persoas físicas, que grava, pois, os cartos que gaña unha persoa ao longo do ano. Ou o imposto sobre beneficios tamén sería un imposto directo, que grava os cartos que gaña unha empresa, unha sociedade, durante un exercicio económico. E logo hai impostos indirectos, que gravan manifestacións indirectas da riqueza, como por exemplo o IVE, o imposto sobre o valor engadido. Cada vez que compramos algo, pagamos IVE. Vale? Eso quere dicir que estamos pagando, vale, unha cantidade en función da nosa capacidade de compra, é dicir, en función da cantidade de produtos, de bens e de servizos que nos compramos. Isto é unha manifestación indirecta da nosa riqueza, por iso é un imposto indirecto. Vale, canto máis compramos, se supón pois que a nosa riqueza é superior e, polo tanto, pagaremos máis en concepto de IVE. Ben, aparte de esta clasificación dos impostos, pois as empresas, fundamentalmente, nesta laboura de colaborar os gastos do Estado mediante o ingreso, é dicir, mediante a tributación, mediante os impostos, vale, pois pagan fundamentalmente 4 tipos de impostos. Vamos a ver un por un cada un deles, non? En como lle afecta ás empresas. Vale, en primeiro lugar, vamos falar de impostos sobre a renda das persoas físicas. Como o seu nome indica, vale, grava a renda, é dicir, os ingresos que obteñen as persoas físicas ao longo dun ano. E tamén os ingresos que obteñen non só as persoas físicas, senón persoas empresas que non teñen personalidade xurídica propia, é dicir, empresas que non cumplen co requisito pois de ser unha sociedade mercantil. Vale, que queremos dicir con isto? Pois o IRPF afecta fundamentalmente ás empresas no sentido de que se eu son un autónomo, é dicir, se eu son un particular que exerce unha actividade empresarial, pois vou ter que pagar IRPF, imposto sobre a renda das persoas físicas, polos beneficios que obteña. Vale, isto é fundamentalmente pois o efecto que ten o IRPF sobre as empresas. Se son unha comunidade de bens, por exemplo, ou unha sociedade civil sen personalidade xurídica propia, é dicir, sen ser unha sociedade mercantil, vale, pois entón pagaría tamén o imposto sobre a renda das persoas físicas polos beneficios que obteña. Sí? Vale, como se calculan estes beneficios das empresas? Pois coas reglas da contabilidade, fundamentalmente. Existen 3 formas de calcular como son eses ingresos. Un chamase estimación directa normal. A estimación directa normal consiste en coller os beneficios que ten a empresa durante ese exercicio económico, vale, e aplicar iso o IRPF. Por exemplo, un autónomo, pois veríamos canto gaña ao longo dun ano, vale, e aplicaríamos o IRPF. A estimación directa simplificada pois é máis ou menos unha modalidade da estimación directa. O que sucede é que resen unhas normas especiais a hora de calcular, por exemplo, a amortización dos bens do inmobilizado. E logo a estimación obxectiva, que para determinadas ramas de actividade que se explicitan cada ano, vale, nunha orde ministerial, o Ministerio saca unha orde e di para determinadas actividades empresariais, pois podese utilizar un método alternativo que non consiste en coller a contabilidade de ver cantos beneficios ten a empresa, senón en estimar eses beneficios. Isto é así porque son empresas que, bueno, pois que ao mellor pois non levan unha contabilidade moi estricta. Entón, por exemplo, pois poderíamos calcular canto ten que pagar un bar, pois polos metros de barra que teña, ou polas sillas, polas mesas, vale? Isto sería a estimación obxectiva no IRPF. Vale, por que se fai así? Bueno, pois porque fundamentalmente o que entende o Estado é que en función destes elementos que ten a empresa, pois por exemplo as mesas, as sillas e tal, pois supón que ten un ingreso maior, cantas máis mesas pois teña, pois terá un ingreso maior e polo tanto pois calcula unha cantidade para cada mesa, para cada silla que teña a empresa,
vale? E así pois van calculando o IRPF que ten que pagar. Outra característica fundamental do IRPF é un imposto progresivo. Isto quere dicir que canto máis gañemos, maior porcentaxe vamos pagar de imposto. Vale, esta é unha diferencia fundamental co imposto de sociedades que vamos ver logo. Isto quere dicir, pois, por exemplo, que unha empresa que gaña poucos cartos, pois vai pagar pouco de IRPF, probablemente menos do que pagaría con imposto de sociedades, é dicir, un autónomo gañe poucos cartos, pois pagaría pouco, vale? Mais un autónomo que gañase moitos cartos, pois pagaría probablemente unha porcentaxe superior a que se pagaría con imposto de sociedades. É dicir, isto vai crecendo por tramos e en función de a cantidade de cartos que gañemos, pois aplicará un tramo ou se aplicará a outro. Vale, o segundo imposto que afecta ás empresas é o imposto de sociedades. Estivemos falando algo del, agora, mentre falábamos do IRPF, o imposto de sociedades é un imposto que se cobra polos beneficios que obteñen as sociedades que teñen carácter mercantil. Para que nos entendamos, dos tipos societarios que nos vimos, pois imposto de sociedades pagaría, pois, por exemplo, unha sociedade anónima, unha sociedade de responsabilidade limitada ou unha cooperativa. Ben, este tipo de sociedades, entón, o que fai é fundamentalmente calcular cal é o seu beneficio, contable, e despois ese beneficio contable pois se restarán unha serie de deduccións, etc. E sobre iso aplicarase unha porcentaxe que para o ano 2017, por exemplo, é dun 25%. É dicir, aplicase un 25% e iso sería o que se pagaría en concepto de imposto sobre beneficios. Vale, a diferencia do IRPF, o imposto sobre beneficios é un imposto proporcional. Quere isto dicir que calquera empresa, gañe o que gañe, vai pagar ese 25%. Se dá igual que gañemos 10.000 euros que gañemos 1 millón. A porcentaxe é a mesma. Un imposto que non discrimina en función da gañancia. É un imposto proporcional. Vale. Entón, isto, lógicamente, pois beneficia ás grandes empresas que se gañan moitos cartos, pois van pagar unha porcentaxe que sería pois exactamente igual que o que pagaría unha pequena empresa. En terceiro lugar, temos o IVE, o imposto sobre o valor engadido. A importancia que ten o IVE fundamentalmente para as empresas é o seguinte: as empresas funcionan un pouco como recaudadoras deste imposto. O IVE, como todos sabemos, ou deberíamos saber, vale, é un imposto que pagamos cada vez que facemos unha compra aos particulares, vale, tamén cada vez que fan unha compra ás empresas. Ben, isto que quere dicir? Bueno, pois isto quere dicir que cando eu vou, por exemplo, ao supermercado e compro calquera cousa, pois no prezo que me cobran a mí vai incluído un IVE, un imposto sobre o valor engadido, que, dependendo do produto que sexa, pois pode ser dun 21% do valor do produto, dun 10% do valor do produto sen IVE ou dun 4%, é dicir, IVE normal 21%, IVE reducido un 10%, IVE super reducido un 4%. Vale, entón como funciona este imposto? Bueno, pois nós cada vez que vamos a un supermercado, por exemplo, pois pagamos IVE dos nosos produtos. E entón esta empresa, o supermercado, trimestralmente vai facer unha declaración de IVE. Algúnas empresas fan mensualmente, pero o normal é que o fagan trimestralmente. Vale, entón, estas empresas collen cada trimestre todos eses IVEs que lle cobraron aos seus clientes e chamanlle IVE repercutido e suman todas esas cantidades, ¿sí? E por outro lado, tamén calculan canto pagaron eles en concepto de IVE a outras empresas por comprar eses produtos. Para que nos entendamos, vale? Si, por exemplo, pois hai unha empresa que vende champús, nos supermercados venden champús e os champús, pois, eu os vendo a 10 euros e os comprei a 5 euros, que é o que fan as empresas, é dicir, gañar pasta, gañar cartos, vale, en función desa marxa comercial, é dicir, vender os produtos máis caros que os compraron, vale, pois entón, imagínate que eu vendo unha soa botella de champú neste trimestre, ben, pois entón declararía o IVE repercutido dese champú e restaríalle o IVE soportado dese champú. É dicir, indicaría que eu cobrei, vale, un 21%, poñamos por caso, creo que o champú leva un 21%, vale, poñamos por caso, indicaría que eu cobrei un 21% de 10 euros, vale, e paguei un 21% de 5. A diferencia entre eses dous conceptos, se é superior, é dicir, se repercutir máis IVE do que eu soportei, vale, se é positiva, teño que ingresar na facenda pública. Esta empresa ten que ingresar na facenda pública. E se é negativa, pois se a diferencia é negativa, o que sucede é que esta empresa pode pedir que se lle devolva ou pode compensala con diferencias positivas que haxa en períodos sucesivos.
Vale? Máis adiante, neste mesmo tema, tedes un exemplo de como funciona máis claramente con números o IBE. Pero ted en conta que, bueno, que as empresas fundamentalmente comportanse como recadadoras deste imposto. Ben, por último, temos o imposto de actividades económicas. O imposto de actividades económicas é un imposto que se lle cobra ás empresas polo mero feito de facer unha actividade económica. Vale, é un imposto municipal e o que sucede é que as empresas que gañan menos de 1 millón de euros non teñen obriga de pagalo. Pero todas as empresas teñen obriga de facer a declaración do imposto de actividades económicas. Vale? Ben, por último, hai un concepto interesante en relación coa fiscalidade empresarial que son as retencións. As empresas teñen a obriga en determinados casos de facer retencións a determinadas persoas, pois para que, de alguna maneira, é un pouco como IBE, recadar eses cartos, vale? E eses cartos forman parte, pois, do que terían que pagar esas persoas en concepto de impostos. A empresa o recada e o entrega ao Estado. É dicir, o Estado non ten que recadar o imposto, ese imposto recádase polas empresas. O exemplo máis típico é que cando hai unha empresa que ten traballadores a soldo, vale, pois do soldo deses traballadores as empresas teñen que reter unha cantidade en concepto de imposto sobre a renda das persoas físicas. É dicir, se eu teño unha nómina, se eu traballo para unha empresa e na miña nómina di que eu gaño, pois, por exemplo, 2.300 euros, vale, eu non vou cobrar por banco 2.300 euros, senón que a empresa vai me reter unha cantidade deses 2.300 euros, por exemplo, 300, vale, e eu cobrarei 2.000 euros. Eses outros 300 son o IRPF, o imposto sobre a renda das persoas físicas, vale, que a empresa ten que ingresar en Facenda por min. É dicir, o imposto me corresponde a min, pero é a empresa que me retén esa cantidade e a entrega en Facenda. Sí? O igual, as empresas cando teñen relación con profesionais, pois teñen que reterlles tamén determinadas cantidades do que lles pagan. Vale, e este é un pouco o fundamento das retencións. As retencións tamén se fan para cuotas de seguridade social, pero iso non corresponde ao tema de fiscalidade. Bueno, pois nada, botadelle un ollo aos apuntes, facedes os exercicios e discutimos isto en clase.